O Sábado Negro de Noia Histórica foi un dos primeiros en celebrarse en toda a comarca. A iniciativa chega este ano á súa 11ª edición, cunha dinámica semellante á de anos anteriores. Nela participarán este ano un total de 33 tendas de diferentes sectores, con descontos nos seus produtos do 20%. É unha acción que cada ano funciona extremadamente ben, os comerciantes sempre dan uns bons resultados deste evento. Trátase dun día, un único día, con 20% en máis de 32 establecementos. Tendas de moda, calzado, xoias, complementos, deportes. O cliente que queira acercarse a Noia vai encontrar unha oferta, pois a verdad que é moi potente. Sobre todo para estas alturas da tempada na que pois xa se precisa abrigarse, calzarse e incluso comprar regalos para Nadal. Dende o Concello, que colabora con esta iniciativa, fan un chamamento tamén a achegarse este sábado á vila e aproveitar para facer as súas compras. Dende aquí queremos invitar pois a todo o mundo que se chegue a Noia este sábado, que coas compras en cada comercio ademais lles van a entregar uns tickets que logo poderán canxear por un chocolate que se servirá na Rúa do Curro. As calles van a estar amenizadas con música e esperemos que o tempo siga acompañando, que creo que sí, que vamos a ter un bo día e que a campaña saia pois o mellor posible. Durante toda a xornada de mañá, as tendas participantes abrirán as súas portas ata as 10 da noite.